Os manifestantes ocupaban a zona do Sáhara desocupado, que estaba tamén desmilitarizada, polo feito de que había unha carretera por onde transitaban os camións de Marrocos hacia o resto de África. É a única vía terrestre que ten para distribuir as súas mercancías, que son tanto legales como ilegales tamén. O que tratou esa xente, manifestándose pacíficamente, cortando esa carretera, é chamar a atención das comunidades internacionales para conseguir o referéndum que se prometeu no 1991 de autodeterminación. E os intereses que ten Marrocos no Sáhara son que ten moitos recursos naturales, como fosfato, minas de fosfato, ten petróleo, ten bancos de peixes e tamén ten petróleo. Entonces é por eso que ten tanto interese en ocupar ese territorio, non o quere desocupar. O Sáhara no 75 quedou dividido entre a xente que fuxeu da guerra e a xente que non puido facelo, que Marrocos obligou a volver a ese territorio ocupado. Entonces, na zona ocupada, desde ese ano, houve moita represión contra eses civís, violacións de dereitos humanos, detencións ilegais, maltratos, e todo iso día tras día contra activistas, contra calquera que simbolice a existencia do Frente Polisario e a existencia do Sáhara como unha nación e non como unha parte máis de Marrocos, que non é. E no campamento de refugiados, é unha das zonas máis áridas e cálidas do planeta, onde non hai nada, a xente realmente sobreviveu en gran maioría polas axudas internacionais. Despois había pouco abastecemento de agua e de alimentos, obviamente, por eso esas axudas internacionais. Construíronse todo o que hai agora nese campamento, creouse da nada. No 1975, cando España decide descolonizar o territorio saharaui, pois Marruecos interésase por ese territorio e decide ocupalo ilegalmente, obviamente. Entonces chega a un acordo con España de repartilo entre Mauritania, que tamén estaba interesada, e Marruecos, que é o acordo tripartito firmado en Madrid. Despois comeza a guerra entre o Frente Polisario, que é o representante legítimo do territorio saharaui, contra Marruecos e contra Mauritania. Aos poucos anos consigue derrotar a Mauritania e firmar a paz con eles e prosigue a guerra con Marruecos. Entre todo ese tempo, Marruecos, con axuda de países como son Estados Unidos, Francia e Emiratos Árabes, construe un muro de defensa que vai ao largo de todo o territorio saharaui. É un muro de máis de 2000 km, de minas antipersonas e de minas antitanques, de bases militares e todo iso. Entón, no 1991, a ONU consigue que ambos bandos, tanto Polisario como Marrocos, firmen un tratado de paz onde se chega ao acordo de que se vai a facer un referéndum de autodeterminación para o pobo saharaui, para que decida si ser independentes, como é obvio que queremos, ou ser parte de Marrocos. A partir de ali, Marrocos comeza a violar ese acordo unha vez tras outra, como ven sendo o exemplo da brecha de Guerguerat, ou en 2010 tamén houve unha manifestación en Gdeim Izik, onde uns manifestantes saharauis reivindicaron os seus dereitos sociais e políticos. Ese campamento foi crecendo cada vez máis, chegando a ser 20.000 personas, e un mes máis tarde o exército marroquí desmantelou ese campamento, habendo miles de feridos, miles de víctimas, de desaparecidos e de detencións ilegais. Agora, a gota que colmou o vaso realmente foi as manifestacións da brecha de Guerguerat, que foron pacíficamente, e novamente o exército marroquí foi a
desmantelar ese campamento cargando contra os manifestantes, coa diferencia de que este ano estaban custodiados porque estaban no territorio liberado, manifestándose no territorio liberado, estaban custodiados polo Frente Polisario, que respondeu en defensa propia deses manifestantes contra o exército marroquí, considerando que violou flagrantemente o alto ao fogo. Bueno, en 1991 a ONU para chegar a ese acordo facer o referéndum creou un organismo que é a MINURSO, Misión de Nacións Unidas para o Referéndum do Sáhara Occidental. A súa única misión da MINURSO é facer un referéndum, entonces desde fai 29 anos ten esa misión e non a fai. Fai moitos decretos a ONU a favor do pobo saharaui, de que é un territorio que debe ser liberado da ocupación marroquí, pero nunca fixo ningún acto para levar a cabo ese referéndum. Entonces é con moito de palabra, pero non actúa. A veces posiciónase máis a favor do Estado marroquí, da monarquía. Claro, as comunidades internacionais non deberían aceptar eses chantajes que fai Marruecos, como veñen sendo ataques terroristas ou mandar a miles de inmigrantes a Canarias, por exemplo, como está sucedendo ahora mismo, porque eses inmigrantes proceden de Marruecos, porque Marruecos é quen abre esas portas a eses inmigrantes. É unha lástima que suceda isto para que estes chantajeen ao Estado español e este ceda e se posicione ao seu favor. O goberno español debería posicionarse a favor do Frente Polisario do pobo saharaui para que se faga o referéndum ou simplemente se desocupe esa zona por Marrocos despois de tanto tempo de descolonización fallida. Entón, trátase de que o goberno español se posicione a favor do Polisario e declare a súa intención de descolonizar correctamente o territorio. Nós non vamos á guerra porque queiramos ir, nós sempre decidimos ir por unha resolución pacífica. Levamos esperando pacificamente e manifestándonos pacificamente 29 anos. Non fixemos ningún acto de violencia nin contra os organismos internacionales, nin contra Marrocos, nin nada. Sempre pacificamente reivindicar os nosos dereitos como pobo. Que pasa? Que a xuventude cansámonos desa espera e de que as comunidades internacionales lonxe de apoiarnos, vemos como se posiciona cada vez máis a favor de Marruecos. Entón, nos decidimos que xa non se pode esperar máis. Si vemos que esa solución pacífica non nos vai levar a máis, senón que vamos a esperar outros 29 anos a que siga sendo a mesma historia, sigan violando os nosos dereitos e sigamos vivindo en condicións infrahumanas, pois nós non queremos a guerra, pero tampouco queremos ser pisoteados por Marruecos, entendes? Entón, é a nosa dignidade o que está en xogo, non é o noso territorio. Farémolo polos que están, polos que virán e polos que xa loitaron na guerra. Os medios de comunicación marroquís están moi censurados pola monarquía e no territorio ocupado non deixan pasar a ningún medio de comunicación para que transmita o que realmente ocorre aí, porque queren esconder a violencia que xeran e as represións que hai diariamente. Agora mesmo está habendo moita loita e moitas manifestacións no Sáhara ocupado e están sendo fortemente reprimidas polo exército marroquí. Entón, eso non queren transmitilo ao exterior. Decir que aunque nos repriman, aunque nos censuren a información, nos vamos seguir loitando, porque son os nosos dereitos, a nosa dignidade, polo que estamos loitando, e decir que o imos lograr. Tarde ou temprano imos lograr a nosa independencia, sexa como sexa, a coste que sexa, porque, como din moitos saharauis, unha pérdida humana na guerra significa a liberación da nosa patria.
Moitas gracias aos galegos que nos están apoiando, que non son poucos, a verdad que hai moitas manifestacións en toda Galicia, estamos moi agradecidos por todo ese apoio que nos dan, tanto a eles como as familias de acollida que acolleron a tantos nenos durante todos estes anos.